no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Modesto arranque da campaña do polvo na reapertura da Abeda, mellores expectativas para a Nécora con capturas máis abundantes. O 29 de setembro celebraránse eleccións en todas as confrarías galegas. O Diario Oficial de Galicia publicaba esta semana o decreto que regula os comicios. O Club Náutico Cabo de Cruz segue a explorar novos mercados. A presidenta da Royal Yacht Association británica visitou as instalacións para abrir posibles vías de negocio. Tras mes e medio en veda, o polvo volveu esta semana ás lonxas galegas. Polo momento, a maior parte dos produtores non foron quen de acadar os topes de 30 kilos por tripulante con que arranca a campaña, aínda que cedo para aventurarse a facer balance. O polvo, bueno, como te dís, é un pouquiño cedo ainda para ser o primeiro día, non? Ou se xa se viron un pouquiño máis de capturas que ayer, é o máis lógico. E, bueno, de momento, hasta que pase unha semana, polo menos, nos vamos a saber ainda como se presenta a pesquería este ano, non? A escaseza de recurso e, sobre todo, a alta demanda tivo como consecuencia unha boa cotización, con prezos que superaron os 15 euros. O precio moi bon. Nós vendemos o máis caro a 15,45 e o máis barato a 9,50. Eu penso que aí hubo varios precios polo medio tamén, pero, bueno, os precios son moi asequibles. Sí, eu penso que máis ben porque había moita demanda, estábamos esperando por el, e, bueno, na parte de baixo do sur tamén de Marruecos, así, depois non están traballando tampouco ao 100%, entonces hai moita demanda e fai que suba o precio. O tempo que o polvo volveu ao mercado a Nécora galega, en veda dende xaneiro. Aínda que de momento foron poucos os profesionais que se dedicaron a este recurso, as previsións semellan máis optimistas. Na lonxa ribeirense descargáronse na primeira xornada máis de 100 kilos de crustáceo, cun prezo máximo de máis de 20 euros. A Nécora aquí nos tivemos pouca porque empezaron moi pouquiños. Estáse tanteando máis ou menos aínda a ver como que van a ir ou que non vai, como vai ir os precios e iso, pero, bueno, según vayan pasando o tempo, van a ir incorporando máis embarcacións. O precio tamén, bueno, bastante ben, para aquí, polo menos, estaba sobre 25, 26 euros a máis grande e sobre 11 a máis pequena. Din os profesionais que os bos anos para a Nécora son malos para o polvo e viceversa. Haberá que verse o tempo e as capturas das próximas semanas lle están a razón. A escaseza de babosa está a condicionar a campaña marisqueira en Rianxo. A confraría optou por baixar os topes en todas as especies. A verdad que esta campaña non está como esperábamos nós, temos pouca babosa así de tamaño, estamos con topes moi baixiños por motivo deso, para non andar a remexer tanto e que a pequena que quede por atrás que quede de cara ao ano que ven. Estamos falando ahora mesmo que estamos a 3 topes de babosa, un de fina, 3 de japónica e 5 de berberecho. Pero máis ben o que hai menos cantidad, bueno, menos cantidad hai en todo, pero menos o que vemos con diferencia a outros anos é a babosa. A nota máis positiva é a da xapónica, a máis abundante, mentres que a fina vaise mantendo. Fina, como o resto dos anos, máis ou menos anda por aí. A fina vese que cada ano vai a menos, non sabemos os motivos, pero, bueno, vaise tirando por hora un pouquiño, algúns que traballan ela van acollendo, vaise tirando. A japónica dá a vida que este ano no río si hubo un desove, temos unha pouca japónica nesa zona. En canto, os prezos mantiveronse a alza ao longo das últimas semanas con cotizacións superiores aos 10 euros. Os prezos ahora baixaron un pouco, pero a verdad que estuveron indo moi ben.
Hasta ahora mismo estamos falando que a babosa está indo a 10 euros a última. Baixou, estaba indo a 14, a 13 a última, baixou un pouco. A principios de xulio, a segunda semana de xulio, suelen empezar a subir un pouquiño máis os precios, e pois en agosto a setiembre xa recuperan os precios normales de sempre. Xa. As expectativas de cara ás próximas campañas son máis optimistas, posto que xa se observa bastante cría na zona do río. Aínda así, dende a confraría prefiren ser cautos e non adiantar acontecementos. Sí, estáse vendo algún reclutamento en algunhas zonas de cría, no río vese bastante reclutamento por todo, pero esperaremos, porque hai moitas noites que dormir fora o marisco, e esperaremos a que veña a campaña que venha a facer un mostreo para ver o que hai. Paralelamente, o Pósito está a realizar actuacións de rexeneración en varias zonas improductivas, seguindo a liña iniciada hai 3 anos coa dragaxe do río. Nós desde que entramos levamos 3 anos continuos facendo proxectos, o que xa levamos 2 anos dragando o río, unhas zonas para botalas nunhas zonas de marisqueo que eran improductivas, e este ano fixemos un proxecto de grava que está aprobado, e vamos a ejecutar a partir do lunes que ven, vamos a empezar a tirar esa grava en zonas que eran productivas, e deixaron de criar, vamos ir por fangos ou calquer cousa, e vamos a botar por encima un pouco de grava para que volva a reclutar a meixa babosa. O 29 de setembro celebraránse eleccións nas 63 confrarías galegas. Así o establece a resolución publicada hoxe no Diario Oficial de Galicia. Os comicios darán comezo ás 10 da mañá e os colexios electorais permanecerán abertos un mínimo de 4 horas ininterrompidas e un máximo de 8, segundo o plan electoral de cada confraría. O voto por correo poderá solicitarse a partir do 27 de xullo, un día despois da publicación do censo definitivo. As eleccións desenvolveránse en 3 partes. Primeiro, elixiránse os órganos de dirección das confrarías, despois votaránse nas 3 federacións provinciais e finalmente elixirase o presidente da Federación Galega. Máis de 12.000 profesionais do mar están chamados ás urnas. Que de novo se pon en valor o espírito democrático de todas as cofradías. Fixemos fai 4 anos unha convocatoria xeral. Por primeira vez na historia todas as cofradías cambiaron os seus órganos directivos no mesmo día e agora, 4 anos despois, xa volvemos a iniciar o proceso. Empeza dende hoxe, entran xa en funcións todos os órganos directivos das cofradías e o proceso de votación se celebrará o día 29 de setembro. Así que teñen un período de tempo para poñer o día todos os censos electorais, para presentar as súas candidaturas, para facer as cousas con calmas e poñer en valor, sobre todo, pois a estrutura democrática que teñen nas organizacións as propias cofradías de pescadores. A partir de agora, as directivas das confrarías e federacións están en funcións e tan só poderán realizar trámites ou actividades propias da xestión ordinaria. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Levamos varios días co porto a oscuras e non é que sea a reposición de unhas farolas ou de uns focos, non, isto é máis problema de línea, debes cuestión de humedades, e se é unha línea antigua, entonces o que están levantando unha zanja intentando pola vía de urgencia darnos luz para o porto. Tamén a curto prazo se habilitará o sistema de control de acceso ao porto que levaba meses instalado pero aínda sen funcionar. Tamén agora a corto plazo prevemos que tamén o cierre sea efectivo xa, porque podestes comprobar ali na entrada que xa está todo colocado, van a ser unhas barreiras e con uns pipotes, combinan as dúas, non? E na forma de entrar é como un lector, como se teñen os coches para as autopistas, que ten que pagar cada un dos usuarios, e entonces xa se tramitou e agora pronto comenzarán a cerrar o muelle uns días e despois abrirán, porque sempre para non crear caos, pero para que a xente sepa que a partir de xa
se vai a cerrar e esperemos que se limite o tránsito de, sobre todo, vehículos alleos ás instalacións portuarias. A estas actuacións hai que engadir a gran obra prevista para o Porto a medio prazo. A Consellería do Mar xa procedeu á licitación dos novos pantaláns para artes menores. Xa foron licitados a instalación de 2 pantaláns aquí na dársena exterior para embarcacións menores, un aquí máis cerca desta rampla de descarga e despois alá ao fondo onde está a lancha de salvamento pois irán outros para combinarán embarcacións grandes e embarcacións pequenas. A lancha de salvamento virá para a cabeza de un deles e bueno, pois o que se pretende é reordenar a dársena e cubrir pois as necesidades que poda ter o Porto, non con respecto a embarcacións profesionales da terceira lista, sobre todo as grandes sí terían necesidades, pequenas non, e con respecto ás pequenas que están situadas no pantalán de dentro, pois vai a ser unha cuestión opcional, non? A participación de Portos de Galicia na Feira Náutica London Boat Show, celebrado o pasado mes de xaneiro, comeza a dar os seus froitos. A presidenta da Royal Yacht Association visitou as instalacións do náutico de Cabo de Cruz. A intención da entidade, que aglutina a 150.000 socios de máis de 60 países, é abrir novas vías de colaboración con náutico crucense. Yo creo que el mar siempre nos ha vinculado, Reino Unido con Galicia, y como comentaba ahora ya estamos intentando que más gente vaya a ver lo que es Galicia y disfrutar del paisaje tan maravilloso que tiene, las aguas cristalinas que tienen aquí. Aproveitando a visita, procedeuse o izado da bandeira azul e da bandeira Q de calidade nas instalacións da Marina Cabo de Cruz, que un ano máis renova distintivos. Son 2 emblemas moi importantes que teñen unha altísima reputación e prestixio en todo o mundo da náutica e que Marina Cabo de Cruz, desde que se abonou a eles no primeiro ano, os renueva ano tras ano con total normalidade, tendo en conta que exigen unha serie de servicios ser prestados e exigen, desde logo, unha calidade nas instalacións que ten, desde logo, este porto deportivo. Precisamente nesta aposta pola máxima excelencia, a Xunta de Galicia traballa xa na implantación dun novo distintivo de calidade na nosa comunidade, a Gold Anchor, un valor engadido para os visitantes de fala inglesa. Que temos que apoiar todos os distintivos de calidad, tanto nacionales como internacionales, porque cada distintivo representa un mercado. En estes momentos nós temos que traballar o mercado anglosaxón do norte de Europa, o mercado báltico, e un dos distintivos máis importantes internacionales nese mundo que se visualiza é o Gold Anchor, a ancla de oro. Nós vamos a pelear, eu creo que o náutico vai entrar eso, por ter a opción de entrar nesa Gold Anchor, porque nos abre moitísimas posibilidades, moitísimos mercados e nos abre as perspectivas de negocio. Temos que ser ambiciosos. Este sábado ás 2 da tarde partirá do Náutico de Ribeira a 8ª edición da regata con Galsa. Trátase dunha das probas máis espectaculares e complicadas do panorama galego pola cantidade de baixos que deben sortear as embarcacións na Volta a Sálvora. La Vuelta a Sálvora con todos los bajos y peligros que hay, pero bueno, tomamos las medidas oportunas para que la gente no se acerque mucho a las rocas, a los bajos, y en eso, bueno, la pegar hay que dejarla por tierra, hablando en términos marineros. Se pondrá una boya ahí cerca del Sargo que habrá que doblar para también separarnos de ciertos bajos, y luego pues también tendrá una vuelta, aparte de la salida de aquí, una vuelta a Rúa. Hay dos pruebas, una puede ser por estribor y otra por babor a la vuelta, y Rúa por babor o estribor, y Sálvora también por babor o por estribor. El recorrido serán 17 millas, 17 millas, habrá una boya de desmarque. Hai xa 8 anos que a empresa con Galsa decidía apostar por esta regata por coincidir cos valores de compromiso e traballo en equipo da firma. No marco da súa política de responsabilidade social corporativa, colaboran tamén no patrocinio da Escola de Velado Náutico de Ribeira. Coincide mucho con los valores de Congalsa, ¿no? Porque las regatas
hay un trabajo en equipo, hay un compromiso de toda la tripulación en el barco y eso coincide mucho con todos los valores que tenemos dentro de nuestra empresa, ¿no? Y por eso especialmente nos gusta participar en el patrocinio de regatas, ¿no? Se enmarca dentro de nuestra responsabilidad social corporativa, en donde nosotros queremos ayudar a las asociaciones deportivas y culturales de la zona del Barbanza y, por supuesto, lo del patrocinio de la Escuela de Vela de los Chavales, que comentaba antes José Luis, pues para nosotros es muy importante, sobre todo, el ayudar a los niños para que se desarrollen haciendo deporte. As embarcacións participantes poderán competir en 3 clases: regata, cruceiro e cruceiro regata. Haberá 3 trofeos en cada unha das categorías. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.